Moi bons días a todos e xan benvidos a unha nova edición da cerimonia de imposición das medallas Castelao. Saudamos en primeiro lugar o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, tamén o seu vicepresidente primeiro e chanceler da medalla Castelao, Alfonso Rueda Valenzuela, a todas as autoridades, representacións e, por suposto, os galardoados. Reciban tamén un saúdo moi cordial ás persoas que están aquí convidadas e as que nos seguen a través da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Hoxe fálase de reconstrucción ou de reactivación. Hai xa 100 anos a xeración nos daba os primeiros pasos coordinados de impulso galeguista, cultural e tamén político. No medio da crise da restauración, en Galicia xurdía un grupo de creadores que ofrecían unha mensaxe de orgullo polo pasado e de reactivación cara ao futuro. Otero Pedrallo, Risco, Antón Losada ou Ramón Cabanillas, no canto de instalarse no Queixume, puxeron o mellor de sí para construir país. Tamén Castelao, destacado membro desa xeración, pulou por sacar Galicia da falta de autoestima. No seu derradeiro discurso, a Alba de Gloria, pronunciado en 1948 en Bos Aires, Castelao salienta 65 persoeiros da nosa historia. Ese relatorio tiña unha finalidade, facérmonos conscientes da nosa rica tradición, chea sempre de individualidades que crearon o noso idioma, as nosas artes, os usos e costumes. Castelao chámaos moitedume de luciñas no medio da oscuridade, luciñas que nunca perecen, que nunca se cansan. Súmanse 5 luciñas este ano, 5 individualidades que reactivaron e reactivan Galicia desde o seu traballo cotiá. Agora, o vicepresidente primeiro da Xunta, conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza e chanceler da medalla, Alfonso Rueda Valenzuela, vai proceder á lectura do acordo do Consello da Xunta do pasado 10 de xuño, decreto polo que se conceden as medallas Castelao 2021. Decreto 87/2021, do 10 de xuño, polo que se concede a medalla Castelao. En atención aos méritos que neles concorren, por proposta do vicepresidente primeiro e conselleiro de Presidencia, Xustiza e Turismo, e logo de deliberación do Consello da Xunta de Galicia, na súa reunión do día 10 de xuño de 2021, concédeselle a medalla Castelao a Ester Eiros Rascado, a Santiago Pemán García, a Juan Luis Saco Cid, a Manuel Vila López e ao Centro Superior de Hostelaría de Galicia. Santiago de Compostela, 10 de xuño de 2021. Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia. Solicitamos agora a presenza no escenario do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, que procederá á imposición das medallas Castelao 2021. Toca agora facer unha breve semblanza dos galardoados antes de recibir a distinción de mans do presidente da Xunta de Galicia. Ester Eiros é unha xornalista lucense afincada en Barcelona. Comezou na radio nos anos 60 en Radio Miramar. Despois colaborou con Radio Nacional de España. En 1975 decidiu marchar cara a París como xornalista freelance. Eiros estrenou en 1990 Gente Viajera en Radio Nacional de España e seguiu con el 3 anos máis tarde en Onda Cero. Desde entón non deixou de abrir as fiestras do mundo para recomendarnos viaxes. Nesta andaina profesional non faltaron os recoñecementos. Ten a Medalla de Turismo de Francia e recibiu 2 antenas de ouro, ademais da Medalla ao Mérito Turístico. Ester Eiros leva toda unha vida profesional exercendo como embaixadora de Galicia, un labor que seguirá facendo neste dobre ano santo 2021-2022. Recibe agora a Medalla Castelao.
Los micrófonos siempre me han dado mucho respeto y el público que está al otro lado de los micrófonos también. Presidente de la Xunta de Galicia, me van a permitir, de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, vicepresidente primero, don Alfonso Rueda, presidente del Parlamento gallego, don Miguel Ángel Santalices Vieira, don José Manuel Miñones Conde, delegado del Gobierno de Galicia, don Xosé Sánchez Bugallo, alcalde de Santiago de Compostela, Monseñor Barrio, que llevamos en el corazón todos como esas cofradías de Semana Santa, que aunque no han podido salir a la calle, he tenido el privilegio de poder estar cerca de ellas en un lugar que para mí es muy especial, donde está de Castro, que fue el primer que me han regalado de tapas blandas cuando todavía era una niña. Bueno, el caso es que gracias a todos ustedes por permitirme dirigirles solo unas palabras con motivo de esta sucesión de emociones que me ha sugerido esta muestra de cariño para una gallega que, aunque empezó su periplo viajando a Madrid desde muy joven, casi una niña, pronto se trasladó a Barcelona para estudiar lo poco que sé para convertirme en periodista y poder trabajar en la radio. Desde entonces y cuando en 1970 me hicieron el primer contrato han pasado 51 años. Parece que fue ayer. Los últimos 31 en Onda Cero, cuando todavía era de la 11, al frente de gente viajera que me ha llevado allí por donde viajo en distintos continentes el orgullo de ser gallega. De hecho, así me llaman muchos de mis amigos, cariñosamente compañeros más cercanos, algunos de los cuales hoy están aquí. De ahí que me vengan a la memoria las palabras del presidente de todos los gallegos en la última edición, la 37ª entrega de las medallas de Castelao, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, como decía mi padre, ni que fueras Castelao, y que son entregadas cada 28 de junio para recordar el retorno a Galicia de este galleguista. El pasado 2020 fue una edición marcada por la pandemia que aún nos acecha en otras variantes desde la derrota tardía del COVID-19. Hemos, sin embargo, empezado el ciclo de vacunación tarde que nos permite hoy estar aquí con cierta seguridad no exenta de responsabilidad y de unas medidas que animan y animarán a los viajeros a venir o regresar a Galicia este año y el próximo. En la edición del 2020 dijo el presidente Feijóo alto y claro que ningún gallego es ajeno a otro gallego, donde todos los hombres y mujeres de Galicia desconocidos merecen ser reconocidos. Presidente, gracias por lo que ha hecho usted y está haciendo por Galicia, con todo su Gobierno. Con palabras como estas y sobre todo con sus hechos, el presidente Feijóo ganaba las últimas elecciones en el año más difícil de la pandemia y por mayoría absoluta. Ahora déjenme felicitar a los otros 4 galardonados y permítanme que empiece por el Centro Superior de Hostelería de Galicia, ejemplo de innovación cuando se necesitaba, que impartió con éxito conocimiento y profesionalización más allá de la Comunidad de Galicia y de nuestras fronteras. Algo que ahora piden los responsables de la hostelería de España día tras día y que se ha convertido en el segmento más transversal de un turismo que ha sufrido más que otros sectores y al que, como todos sabemos, no solo les ofreció unas ayudas directas desde el Gobierno de España cuando más lo necesitaban, no se les ayudó, ayudas que han salido de las comunidades autónomas en la medida de sus posibilidades. En este día regreso directamente a Galicia desde Andalucía, concretamente de Marbella y Málaga, donde hemos estado con gente viajera este fin de semana, esa magnífica ciudad considerada Málaga, la mejor ciudad del sur de Europa. Y ahí nos han refrescado desde la presidencia de la patronal de la hostelería la memoria, hablando de la hostelería y hablando de ese premio, que digo, bien merecido, un sector, como decíamos, falto de esas ayudas directas y de esa formación continuada, que desde luego Galicia ha sido y ha servido de prólogo, porque, como digo, es un premio que me ha alegrado muchísimo. Además, hay un Ángel y una Cristina, ¿verdad? En cada uno de nuestras vidas siempre hai un ángel e en la mía particularmente sempre lo ha habido. Pero estamos en Galicia e a nosa terra as cousas fanse doutra maneira. Perdonen que non fale en galego. O meu galego é de la niñez de la aldea e seguramente, literalmente, non sería correcto. Al menos así me corregían cuando me dedicaba a outros menesteres, a veces, en el doblaje. Leo que che puxeron aí, decíanme. Así, pues, permítanme felicitar
a don Santiago Pemán, el hombre del tiempo de todos los gallegos desde 1986, desde el comienzo de la TVG, para la que también tuve la oportunidad de hacer algún pinito en doblaje. El orensano Xoán Luis Saco Cid, catedrático de latín, que ejerció su trabajo en Lugo, Orense y Cáceres, otro gallego viajero, que es lo que ha marcado mi vida. Hace poco responsable de la Fundación, hasta hace poco responsable de la Fundación Otero Pedrayo, como saben todos ustedes. Y al lucense Manuel Vila López, no me siento sola, ese presidente que un día le dije, mire a Lugo, que Lugo desde el 2000 lo mira muchas gentes en el mundo y usted no ha dejado de mirar a cada rincón de Galicia y no sé cuándo descansa, pero es cierto que el año pasado ha sido un año muy difícil y el resto de España y el resto de Europa estoy seguro que están pendientes del presidente y del Gobierno de Galicia. Y de este Xacobeo. A todo esto está pasando, se está manteniendo en España, dentro de España y a nuestras Islas Canarias fuera de los destinos llamados verdes. Si no digo esto, la verdad es que no sería yo. A la hora de que se puede viajar a España en libertad desde Europa y el resto del mundo, siguiendo las directrices de la Unión Europea sobre seguridad que necesitan los viajeros y peregrinos que empiezan a transitar por los diferentes caminos para acercarse al apóstol Santiago, en pleno año Xacobeo XXI, prorrogado, como todos sabemos, hasta el 22 por su santidad el Papa Francisco. Pues no. España no está en esa lista verde todavía. Está Baleares y encima este fin de semana, yo no sé, yo no creo en estas cosas, pero dicen que las veigas son buenas y las brujas son malas. Seguramente es que tenemos las brujas trabajando fuerte para que las cosas no salgan bien, pero al final, claro que van a salir bien. Así que me despido de ustedes mirando el desarrollo económico de Galicia en la provincia de Lugo, que es en la provincia donde yo he nacido, en la Terra Chá, concretamente mirando a la Mariña Lucense, a la costa de Lugo, ya que allí es donde he visto por primera vez el mar siendo niña. Y aunque sean tiempos difíciles, novela, como sabrán la mayoría de ustedes, escrita por Charles Dickens, como saben, lo escribió allá en 1854. No exenta de ironía y que no les voy a relatar aquí y ahora porque tiene mucha similitud con el mundo actual en algunos lugares del planeta, pero Galicia es diferente. Y así les doy las gracias a todos los presentes, a mi equipo de redacción y producción, a mis compañeros de viaje, a todos los colaboradores de Gente Viajera que forman esta gran familia, unos incansables viajeros del mundo que me han acompañado en este periplo por los 5 continentes todos estos años, y a nuestra casa de Onda Cero. Está con nosotros hoy aquí, no puede ser de otra manera, tiene sangre gallega y además es el director general de programas de nuestra cadena, José María Moix, junto a Nacho Capeans, que es el delegado, el director para Galicia. Y a Miguel Nóvoa, que es el director de Vigo, Pontevedra y Orense. Y es que, amigos, en nuestra casa se han creído la importancia del sector del turismo. Ese turismo que se ha degradado a lo largo de toda la pandemia de estos 16 meses, sin mirar ni siquiera los resultados del PIB, ni siquiera mirar el impacto en el empleo. Por lo tanto, yo estoy muy agradecida y vaya donde vaya, evidentemente, nunca dejaré de llevar a Galicia en mi corazón, porque la verdad es que agradezco esta medalla, sobre todo porque han conseguido que mi padre sonría allí donde esté, porque al fin yo sí veré, si Dios quiere, entrar el AVE en Galicia y un poco más tarde en la provincia de Lugo. Ese fue el primer saludo que yo le hice al presidente hoy de la Xunta de Galicia, reiteradamente elegido por los gallegos. Le dije desde Vigo, y lo recuerdo perfectamente, presidente, mi padre me dijo, yo no he visto el AVE a Galicia, pero tú tampoco lo vas a ver. Por lo tanto, agradezco muchísimo que todos hayan trabajado para que esto sea posible y si llega luego un poquito más tarde, que llegue, pero por lo menos que llegue. Señoras y señores, buenas tardes. Santiago Pemán García foi durante décadas o home do tempo en Galicia. Comezou a súa carreira como inspector de voo e piloto de aviación civil, pero dende a súa entrada na Televisión de Galicia en 1986 xa se asentou como a persoa que nos ofrecía a información meteorolóxica xunto cunha morea de refráns sobre o tempo. Grazas a Santiago Pemán,
algúns descubrimos a importancia de interpretar as témporas de orixe litúrxica, seguen a ter moito predicamento para saber como veñen as estacións e que tipo de cultivos hai que sementar. Tamén descubrimos con Santiago Pemán as isobaras ou que non é igual a Sarabia que o Pedrazo. E por riba de todo, agora que a mai na pandemia, temos claro que nunca choveu que non escampara. Santiago Pemán recibe a medalla Castelao. Moi boas. Señor presidente, autoridades, señoras e señores, nestas primeiras palabras son para facer un reconocimento do meu traballo, que o máis importante é que foi feito sempre en galego. Como non pode ser de outro xeito, pois eu son galego, nacín en Santiago, xa no século pasado. Para min, a mellor, o máis importante foi que transcurridos uns anos empecé a traballar na Televisión de Galicia, un medio de comunicación que supo difundir moito a nosa lingua galega e todos os seus programas e todas as súas cousas. Penso que Castelao estaría orgulloso precisamente de todas esas palabras e todo iso foron sempre en galego. Para mí o máis importante de todo isto é precisamente o meu traballo, que foi na Televisión de Galicia, facendo a información meteorolóxica, co fin de que pudera ser importante e pudera ser necesaria para moita xente, que o seu traballo depende exclusivamente do tempo. Non vamos a falar dese tempo que se dice sempre, socorrido, esperando o ascensor, ahora que estamos aquí podemos falar do tempo. Non, ese tempo é un pouco distinto. Eu sempre le dediquei ao tempo meteorolóxico que tiña moita importancia, precisamente, volvo a repetir, para a xente do mar e para a xente da terra, onde necesitaban que ese tempo fora bo para facer os seus traballos. Para min é unha satisfacción enorme recibir este agasallo, e non cabe duda de que despois de tantos anos cheguei á televisión para poder difundir esa meteoroloxía. Hai que dicilo, cando cheguei non había internet, non había teléfonos móviles, pero había que facer a información e, sobre todo, atinar con ela. Para mí foi moi importante despois estar en toda esta situación, ter contacto con moita xente que sempre me axudou moito. Eu tamén foi un pouco ao baúl dos recordos e empecé cos refráns. Os refráns meteorolóxicos son a sabiduría popular máis importante que ten a nosa comunidade e que ten o galego. Esa información dos refráns sempre estuvo presente cada vez máis e non cabe duda de que todas esas informacións que chegaron a través da televisión, hai que agradecerlle precisamente a todas esas persoas da televisión galega que apostaron por esa información e, como non, a todos os seus traballadores que me demostraron en moitas ocasións moito cariño. E, desde logo, para min é moi importante recibir esta medalla por ese traballo en galego. Espero que en moitos anos poda lucila, inda que penso que xa, como vedes, teño moitas ganas. Esta situación algún día rematará, pero espero que tarde e que poda seguir sendo moi importante o meu traballo para toda a xente, para todos vós e para todas as mulleres que dependen dese traballo e dependen da meteoroloxía. E, como non, hai que facer tamén un recordo para toda esa outra xente que está fora da súa terra e que me deixou entrar nas súas casas precisamente a través da pequena pantalla, non somente en Europa, senón en todo o mundo, que algunha vez os teño encontrado e me teñen dito, eu vexo porque estou en tal sitio, pois a min eso, desde logo, me enchía de moita ledicia.
Como recoñecemento, pois, desde logo, hai que ter en conta e darlle as grazas a toda esta xente, a todos esos medios de comunicación, e, como non, a miña familia, e, sobre todo, pois, eso, a esta familia que tuvo que aguantarme moitas cousas, e, desde logo, eu pido perdón desde aquí a todo o mundo se algo non foi como debera. Por outro lado, pois non me cabe máis que agradecelo e desexarles a todos ustedes un bo verán. E como non podía ser de outro xeito, isto é todo, boas noites, ata mañá. Xoán Luís Saco Cid é catedrático de latín e impartiu docencia en Cáceres, Lugo e Ourense, no Instituto Otero Pedrallo. En realidade, está especialmente vencellado a ese nome porque recibiu clases do propio don Ramón nese mesmo centro. Foi tamén presidente da Fundación Otero Pedrallo. Foi director xeral de Turismo, director do Instituto das Artes Escénicas e membro das directivas do Ateneo de Ourense e da Coral Ruada. Pero a ensinanza foi o principal chanzo no seu percorrido profesional. Xoán Luís Saco Cid recibe agora a Medalla Castelao. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Chanceler da Medalla Castelao, señor Presidente do Parlamento, autoridades todas, señor Arzobispo. E, parafraseando a don Ramón Otero Pedrallo, miñas donas e meus señores. Eu pensei que esta intervención miña hoxe debía comenzar e rematarse cunha soa verba. Grazas. E que dar as grazas é algo moi difícil sen caer nos tópicos ao uso. Pero, como di un meu amigo e compañeiro na antiga Facultade de Filosofía e Letras, el tamén, por certo, Premio Castelao no ano 2020, os premios non se buscan nen se piden. Pero se os dan a un, hai que aceptalos, recibilos e agradecelos. En eso estou agora. E teño que agradecer o que penso eu que non é un traballo por un traballo especial nin extraordinario. Penso que é simplemente o recoñecemento da actividade que mantiven toda a miña vida. Unha vida que está marcada precisamente por esa actitude, porque se desenvolveu só en tres espacios distintos. O primeiro, o familiar, que da parte do meu pai herdei de don Juan Antonio Saco e Arce, irmão do meu avó. E por parte da miña nai, do meu avó, don Cándido Cid, membro da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense, editor de Arteaga, pescudador da historia de Ourense, é un home de quen don Ramón deixou escrito «Fue limpio reflejo del Beatus Vir celebrado en lengua de eternidad por el salmista». Eis son os alicerces da miña educación. O segundo espacio é o Instituto de Ourense, onde fixen o bacharelato tendo por
profesor a don Ramón Otero Pedrallo, onde empecei a miña traxectoria profesional, a miña carreira de profesor, e onde, feitas as oposicións, e convertido o instituto en femenino, volvín dende Lugo. Nesta miña segunda casa, que logo do pasamento de don Ramón empezou a chamarse Instituto Otero Pedrallo, vivín o día a día dende o 1966 ata a miña xubilación. O terceiro espacio é a Casa Grande de Cima de Vila da parroquia de San Pedro de Trasalba, fogar de don Ramón e sede da Fundación Otero Pedrallo, coa que levo vinculado dende hai casi 40 anos. É onde fixen de todo, ata de mozo dos recados. Fun tesoureiro, fun vicepresidente, e estes últimos anos tiven a honra de exercer a presidencia, cargo que deixei hai 2 meses, creo que en moi boas mans. E con estes ibimbios constribuíse o cesto da miña vida, que xirou toda ela en torno á familia, o ensino e a cultura, segundo os eixos da miña educación e seguindo os vieiros que comenzaron a abrir os homes e mulleres do rexurdimento, a que pertenceu, por certo, o meu devanceiro Saco e Arce, non só por tempo, senón por traballo, é que os Castelao e aqueles homes que xunto con el formaron a xeración nós, os ourensáns Losada, Risco, Cuevillas e Otero, foron quen de poñer a nosa terra no lugar que lle corresponde no conxunto das nacións e darlle un discurso coherente na defensa do seu ser e da súa cultura, que é o instrumento máis poderoso que temos para medrar como pobo. Non sei se acertei no que fixen en toda a miña vida, pero os que sí podo dicir é que todo o que traballei fíxeno sempre con entusiasmo, con xenerosidade, con lealdade e con coherencia. E así penso que seguirei mentras teño folgas. Os meus parabéns máis sinceros para todos os premiados e moitas grazas. Manuel Vila López tamén dedicou a súa vida profesional á ensinanza como profesor Sacocid, pero no seu caso cun acento marcado no traballo pola integración dos xitanos. Estivo 22 anos exercendo de coordinador da escolarización xitana en Lugo. Fixo da man do secretariado xitano e coas chamadas Escolas Ponte, de adaptación para integrar os nenos nos centros escolares da rede pública. O resultado dese traballo en Lugo foi unha auténtica revolución. Manuel Vila nunca deixou de tender pontes de colaboración co Concello ou coa Deputación para conseguir unha maior integración social e laboral dos xitanos. Recibe agora a Medalla Castelao de mans do presidente da Xunta de Galicia.
Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Vicepresidente, chanceller da Medalla, señor Presidente do Parlamento, señoras conselleiras e conselleiros, autoridades, amigas e amigos. Bos días a todos e moitas gracias por honrarnos coa súa presencia neste acto. Nunca me imaginei que un mestre que traballou no rural galego e despois a última parte da súa vida laboral a dedicou a normalizar a situación escolar dun conxunto de rapaces galegos pertencentes á etnia xitana na provincia de Lugo, puidese ser distinguido coa medalla Castelao. Por elo, quero reiterar as gracias ao señor Presidente e ás conselleiras e conselleiros que me propuñeron e me otorgaron esta distinción. Quero tamén nestes momentos agradecer a colaboración que recibín durante todos estes anos das distintas institucións, funcionarios, compañeiros mestres e toda a xente que colaborou, que non sería posible realizar o traballo sen a axuda deles. Tamén quero agradecer a colaboración dos membros da Asociación de Promoción e Integración Xitana de Lugo, que sen eles non poderíamos levar a cabo a labor que levamos. Por elo, Emilia, Xosé Manuel, Eva, Ana, Tamara, Lucía, Paula, Pedro e tamén a congregación Siervas de San José, quero que este recoñecemento sea compartido con todos vós. Tamén quixera ter un recordo para os meus veciños de Moimenta Cospeito. Levo ali vivindo 5 décadas. E nesas 5 décadas organizamos múltiples actividades. Sempre tuven o seu apoio, o seu cariño e a súa axuda. Tamén quería recordar nestes momentos a meus pais, hoxe xa non están, pero sempre me inculcaron desde neno os valores de respeto e tolerancia hacia os demais e que sempre tratase de comprender e axudar sobre todo os máis débiles. Quixera tamén ter un recordo para a escola pública. A escola pública é a base da normalización das distintas minorías que existen no noso país. A sociedade galega é cada día tamén máis multicultural. A minoría étnica xitana sumáronse nos últimos anos milleiros de inmigrantes de diferentes culturas. E a escola é o primeiro lugar onde se encontran os nenos das minorías étnicas cos nenos fillos da cultura maioritaria. Ali entablan as primeiras relacións que van ser decisivas no futuro das súas vidas. A escola ten as portas abertas para todos os nenos. Os pais mostranse cada vez máis favorables a unha educación escolar dos seus fillos e xa non teñen tantas vacilacións e non temen perdelos ao enviálos á escola. A entrada nas aulas xa non supón o paso dunha fronteira de aprensións nin unha modificación da natureza conflitiva das relacións sociais. Porque a escola tamén trata cada día de ser máis intercultural, promovendo a expresión cultural dos seus membros, fomentando a escola plural que permite o respeto e a convivencia de todas as culturas, tendo en conta as características etnoculturais e procurando un mutuo coñecemento e promovendo actitudes de acercamento. Semellantes cambios son lentos, necesítase tempo e unha vontade mutua que sobreviva ás desilusións. Pero como mestre, teño a confianza de que tanto ensinantes como as autoridades educativas faremos o esforzo para mellorar e poñer en práctica esa escola intercultural que permita a profundización do desenrolo democrático e o respeto e a convivencia en plan de igualdade de todas as culturas presentes no noso país, para que, ao fin, poidamos sentirnos con coñecemento de causa orgullosos de ser galegos. Gracias a todos, enhoraboa aos galardoados, e bueno, que teñamos unha normalización
de todas as minorías e culturas presentes no noso país. Gracias. O Centro Superior de Hostalería de Galicia leva 25 anos formando directivos e xestores para acadar os máis altos niveis de profesionalidade na gastronomía galega. A importancia estratéxica do turismo en Galicia e a necesidade de contar con directivos especializados foron os motivos que levaron o goberno galego a crear este centro en 1993. Desde entón formou xa máis de 2.500 directivos. Actualmente oferta dúas titulacións pola Universidade de Santiago, o Diploma Superior en Xestión Hoteleira e o Diploma en Gastronomía e Xestión en Cociña. O Goberno galego quere recoñecer o seu traballo e tamén render unha homenaxe ao sector polo seu comportamento durante estes meses duros de pandemia. En representación do centro, os profesores Cristina Bradín e Ángel Benavente reciben a Medalla Castelao. Señor Presidente da Xunta, señor Chanceler de Medalla, estimados galardoados, autoridades, señoras y señores, muy buenos días a todos. Gustaríame agradecer, en nome de meu compañeiro e do meu propio, ter ser designados para representar o Centro Superior de Hostelería neste acto tan emotivo e especial para a nosa comunidade. Em nome do equipo diretivo, o claustro de professores e o resto de pessoal, quero agradecer à Xunta de Galicia a concessão desta medalla e o reconhecimento que isso conlleva. Muchas gracias. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Chanceller da Medalla, queridos galardoados, autoridades, señoras e señores. O Centro Superior de Hostelería de Galicia quere facer partícipe deste galardón a hostelería galega. Non vou destacar as evidencias do mal que o pasaron nestes últimos tempos, pero sí quero eloxiar e resaltar a profesionalidade coa que se enfrontaron a esta pandemia. Atreveríame a definir esta actitude en moitos casos de heroica, xa que, como todos saben, a hostalería é unha profesión de persoas para as persoas, e que, a pesar de que a máscara nos tapa a boca, elas souberon sonrir cos ollos. Non quero estenderme moito na miña intervención, pero gustaríame dedicar unhas palabras a un dos principais cómplices deste galardón, os nosos antigos alumnos e alumnas que hoxe xa forman parte deste colectivo de profesionais hosteleiros e que levan a marca Galicia por o mundo e, ademais, van divulgando unha das máximas na hostelería. Son as persoas, os seres humanos, os que converten as cousas e os sitios en inesquecibles. Este recoñecemento é un aliciente para seguir inculcando ao noso alumnado que na hostelería as aptitudes suman, pero que as actitudes multiplican.
Queremos seguir sendo o lugar onde se construa a hostelería do mañá e manter a mesma ilusión dos inicios e, se cabe, un pouco máis coa impartición do novo grao de innovación gastronómica e xestión hoteleira que, como sempre, apoiados pola Universidade de Santiago de Compostela. Din que detrás dun gran logro sempre hubo grandes esforzos e sacrificios. E no Centro Superior de Hostelería de Galicia, a dirección, o claustro de profesores e todo o persoal administrativo cociñámoslo e servímoslo todos os días. Moitas grazas. Ten agora a palabra o presidente da Xunta de Galicia. Moi bons días a todos. Chanceler, señor presidente do Parlamento de Galicia, señor alcalde de Santiago, señor arcebispo, autoridades, membros do Goberno, representacións, presidente e vicepresidentes das Deputacións, señoras e señores alcaldes, señores presidentes dos consellos consultivos do Consello de Contas, do Consello da Cultura, Valedora do Pobo, señoras e señores membros da Mesa do Parlamento de Galicia, señor secretario xeral do Partido Socialista, portavoz do Partido Popular, secretario xeral do Partido Popular, señoras e señores, queridos familiares, galardoados, noraboa colectiva en nome de Galicia. Gustaríame que este acto que hoxe nos congrega tivera un doble propósito. Como sucede con todas as cerimonias de entrega de medallas Castelao, trátase de recoñecer nun ambiente solemne e cercano ás persoas, por así decilo, a unha selección galega. A unha selección galega que mellor nos representa dentro e fora de Galicia. Pero a esta intención inalterable, dende a creación dos galardós, alá por 1984, súmase outra relacionada co tempo no que estamos, dominado pola idea dun novo rexurdimento en o que a forza de todos os galegos, de todas as galegas, é vital. En pouco menos da nosa historia foi tan necesaria a máxima que o propio Alfonso Rodríguez Castelao plasmou nun dos debuxos do álbum Nós. Nel vese unha escultura e un grupo de xente traballando nela. Hai sitio para todos, dice no pé da viñeta. Na Galicia de 2021 non solamente hai sitio para todos, senón que todos son imprescindibles, para que o noso país retome con novos azos o camiño que emprendeu hai 4 décadas co inicio do autogoberno. Unha exposición que aínda se pode visitar no Museo do Pobo Galego percorre o éxito colectivo dunha epopea na que os galegos souberon avanzar e tamén souberon caer e erguerse. Tan meritorios como os logros de todo tipo que a autonomía fixo posible son as respostas decididas aos desafíos que Galicia tivo que dobregar. Unha nova negra sombra asomou nas nosas vidas en marzo do ano pasado. Somos un país de palabra e de palabras, e debido a iso resultounos máis duro incorporar ao noso vocabulario cotián expresións que non forman parte da nosa maneira de ser. Alonxar, confinar, pechar. Galicia, pola contra, é sinónimo de achegar, liberar e abrir. A nosa peripecia como pobo consiste en superar as distancias, romper os confinamentos, superar as barreiras que nos limitaban. O pobo galego vence o determinismo xeográfico e orográfico que nos sitúa nun lugar recóndito do mapa e nos dividía en pequenas comunidades inconexas. Cun esforzo épico, derrotamos igualmente un illamento psicolóxico que limitaba a nosa capacidade para estar no mundo cunha voz propia e cunha voz potente. Soamente un pobo que achega, libera e abre
pode protagonizar un acontecemento que resoa en todas as épocas e culturas. Poucos povos teñen no seu palmarés unha tradición tan unificadora, universal e atemporal como o xacobeo. O camiño aproxima lugares distantes, acerca persoas que non se coñecían e rompe, en definitiva, os confinamentos artificiais que esquecen a unidade fundamental do xénero humano. Pois ben, a pandemia supuxo un ataque directo á esencia da galeguidade, que nos obrigou a ser como non queremos ser, a vivir como non queremos vivir, a estar como non queremos estar. Foi unha experiencia dura, prolongada, antinatural. O igual que o farían moitos outros galegos confinados para protexerse do inimigo invisible, tamén eu temín que as secuelas da crise supuxeran un retroceso sensible nos logros acadados. Seríamos quen de recuperar a vitalidade que a COVID-19 nos está roubando? Perderíamos os valores que nos fixeron fortes? Todos tiñamos o desexo de que Galicia espertara do soño dos confinamentos, dos distanzamentos, dos peches, cun vigor renovado, pero o reto era certamente descomunal. Estámonos erguendo. A negra sombra cede, aínda que nos arrebatou familiares, amigos e compatriotas, cos que non poderemos celebrar o pleno rexurdimento do noso país. Non podemos ignorar que Galicia está incompleta sen eles, nin esquecer os numerosos dramas laborais e empresariais que a pandemia deixa. Polo tanto, que ninguén vexa triunfalismo onde só hai constatación de que pouco a pouco, igual que alguén que se recupera despois dunha dura convalecencia, Galicia estáse erguendo. Galicia participa dunha recuperación na que relocen valores cívicos e políticos que non son propios desde hai moito tempo. Vela aí a idea da interdependencia, que impulsa intensas relacións de cooperación, fuxindo de anacrónicos postulados que propugnan territorios confinados en ilusorias independencias. Vela aí a idea de comunidades unidas por fortes lazos de cooperación nas que non teñen cabida exclusións nin rupturas. Vela aí a convicción de que unha cogobernanza leal e non esporádica é a mellor receita fronte a unha crise que reclama respostas a diferentes niveis administrativos e políticos. Vemos reafirmada a democracia galeguista que nos inspira durante estes 40 anos de autonomía. Non son esas guías de actuación que están marcando o rumbo do mundo democrático, senón tamén nas respostas que se deron nos momentos máis crus da crise destacada e desatada pola COVID. En definitiva, o autogoberno nace para unirnos máis, para posuir institucións sólidas e para poñer a proba a capacidade de xestionar máis eficazmente os servizos públicos e o país no seu conxunto. Todo este compendio puxose a proba durante a pandemia. Os servizos responderon, grazas a profesionais eficientes e entregados. As institucións funcionaron e, sobre todo, brillou un galeguismo cívico que debe figurar nas páxinas destacadas da nosa historia como pobo. Podemos empezar a recuperar ese vocabulario perdido. Galicia volve a ser o país das cercanías. En Galicia a palabra lonxe sempre é relativa e as persoas alleas convértense en próximas. Non son ideas retóricas que adornan un discurso. Os galegos poñémolas en práctica revitalizando un xacobeo bianual que simboliza o triunfo sobre ese mundo de sombras no que estivemos sumidos estes últimos e longos meses. O contrapunto do confinamento de persoas, o contrapunto do confinamento de países e de comunidades é un xacobeo que, ademais, ten a virtude de ser un feito colectivo que fai de cada galego, de cada galega, un anfitrión. Non somos diferentes os homes e mulleres de outros tempos, que viron no camiño
o mellor antídoto contra os males que poboaban as súas vidas. Así queremos que siga sendo na época que nos toca vivir. O camiño está xeo de xente viajera, como a que poboa o programa radiofónico de Esther Eiros. A medalla que hoxe Galicia lle outorga premia a unha galega que non se cansa de abrir camiños, levando sempre a súa terra natal na mochila. Galicia aínda non sabía o que esta muller lucense que mora en Cataluña fixo, fai e seguirá a facer por Galicia dende as ondas. Santiago Pemán é o pai do tempo autonómico. O clima xa non era uniforme antes de que Pemán tomara posesión del, pero Galicia tiña que conformarse con predicións que moitas veces reiteraban os tópicos. O seu mandato iníciase cando nas nubes aínda non había datos e unha das mellores ferramentas estaba e está no refraneiro. Do amigo Pemán podemos quedarnos con innumerables consellos. Para un político, o mellor é aquel que advirte non correr cando chove. Ata mañá, don Santiago. Xoan Luís Saco Cid é un home que sabe latín. É un home ligado a Ramón Otero Pedrallo. Como alumno do Patriarca, como docente no instituto que leva o seu nome e como presidente ata fai nada da Fundación Otero Pedrallo. Premiamos a un profesor vocacional, a un humanista, amante do latín, que sabe catilinarias, que hoxe estarían de plena actualidade. En definitiva, premiamos a un home culto. Falábamos antes de Galicia como un pobo de cercanías. Emanuel Vila López contribuiu ao acercamento ao pobo xitano. Fixo como profesor, como mestre e tamén como cidadán, preocupado por estender os dereitos cívicos aos colectivos máis marxinados. Homes como el fixeron visible unha parte da nosa sociedade que permanecía oculta e que algúns non querían ver. Premiar o Centro Superior de Hostalería de Galicia abarca dous motivos. Falamos dun centro de referencia en Europa. De feito, unha das profesoras que recolle a distinción é unha profesora estadounidense de Missouri, responsable do Departamento de Inglés da escola. Digo de referencia en Europa que ten contribuído decisivamente ao éxito da nosa comunidade como destino turístico. As mulleres e os homes que forman nel a súa primeira versión de Galicia que atopa o visitante e os resultados certifican o éxito das súas ensinanzas. Pero, ademais, esta medalla Castelao supón unha homenaxe a un sector profundamente castigado pola pandemia, sometido á incerteza e que, maila todo, respondeu con responsabilidade ás normativas. Señoras e señores, autoridades que representan ao pobo de Galicia, familiares, galardoados, persoas que nos siguen a través da Compañía Radio e Televisión Galega, autoridades todas, delegado do Goberno, presidente do Tribunal da Competencia, subdelegados do Goberno, señoras e señores, para nós é un motivo de satisfacción poder celebrar esta xornada das medallas Castelao, donde todo parece indicar empezamos a ver o final do túnel. Falamos con Santiago Pemán sobre a posibilidade de facer este acto no exterior. Todo parecía indicar que había posibilidades, pero tamén todo parecía indicar que era moi arriscado. Santiago Pemán acertou plenamente e por iso estamos aquí, baixo teito, pero seguros, disfrutando deste orballo que non choiva, que deixa os campos de Galicia verdes xa no verán. Por iso resurde a Galicia das cercanías, despois desa negra sombra moi longa a que o noso pobo respondeu coa arma do sentidiño. Non debemos gardala, ten que estar sempre a punto porque nos situamos nunha transición ata unha etapa plena de posibilidades onde poder conxugar verbos como achegar ou apertar. Nesa tarefa
señoras e señores, hai sitio para todos. Mais nada, moitas grazas. A entrega das medallas Castelao chega a súa fin. Noraboa aos galardoados e grazas a todos pola súa asistencia. Solicitamos a presenza de novo no escenario do vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia e chanceler da medalla Alfonso Rueda Valenzuela. Pechamos o acto coa interpretación do himno galego por parte da Banda de Gaitas Ximiela, un proxecto dirixido por Pablo Seoane e do que forman parte músicos e voces de moitos lugares de Galicia.
Ese é peor, eh? Muchas gracias a todos.